evidentemente, non compre outra cousa, en primeiro lugar, que dar as grazas a que nos premia, a quen recoñece o noso labor. Grazas á Universidade por pensar en nós para esta mención honorífica co que iso significa de consideración e recoñecemento do valor do traballo que desenvolvemos na Biblioteca Universitaria. Esta mención que hoxe recibe a Biblioteca Universitaria e as que recibiron os nosos 8 predecesores na entrega da distinción significa que cada vez somos máis os servicios e os centros da Universidade que contribuímos con o noso traballo diario a visibilizar o compromiso institucional coa igualdade de xénero. É moi importante visibilizar e poñer en valor o gran traballo que se fan desde as unidades de igualdade das 3 universidades, e nomeadamente a Eva Aguayo, se se me permite. Dende a Xunta estamos convencidos e convencidas de que a Universidade é o ámbito de socialización que máis influe na aprendizaxe das persoas e, por tanto, é neste ámbito onde se debe fomentar a reflexión sobre os roles e sobre os valores que rexen na nosa sociedade, así como traballar cara a consecución da igualdade e a prevención de actitudes sexistas e discriminatorias.